Son Isabel Cicif, nacín no ano 35 aquí en Xunqueira de Ambía. Son filla do Eliseo e de Rosario. Meus pais tiñan o café do Eliseo que estaba na praza da iglesia. O piso de arriba era a fonda que levaba o nome de Rosario. Por ali pasaron todos os mestres, médicos, farmacéuticos, practicantes, veterinarios, guardias civiles, etc. Hasta os frades mercedarios facían os banquetes despois dos enterros. Medrei no medio de toda esa xente. Fun á escola de Dona Arístedes e de Dona Nieves. Daquela íamos separadas dos nenos. Neses anos xa botaban a man na casa. Aprendín a facer moitas labores, como facer malla e bordala, lagartera, frivolité, ganchillo, calceta e bordar a man. De moza traballei cunha máquina de coller os puntos ás medias. Casei no ano 55 con Gustavo Vila Fernández. A madriña foi a miña mestra Doña Nieves. Teño 6 fillos, 3 homes e 3 mulleres e 10 netos. Traballei de moitas cousas, pero máis nos coches. Tiñamos camión, furgoneta, taxis, tienda e carnicería. Como Gustavo se dedicaba ao camión, eu facía o traballo do taxis. Xa os pais do meu home eran transportistas. A tradición continuou cos fillos e agora os netos tamén son camioneros, cada un na súa rama. Meu pai traballara en Cuba con coches. Cando se veu, foi taxista en Ourense e ao casarse aquí, fíxose taxista en Xunqueira. Supoño que a miña vocación de taxista me ven desta parte. Un día normal da miña vida consistía en compatibilizar o traballo da casa, a tenda carnicería e o taxis. Cando tiña que sair para facer un viaxe co coche, quedaba na tenda unha filla. O primeiro taxi que tuvemos foi un SEA 1400 de color negro, de 7 prazas. Despois foi un 1500 azul que funcionaba a botano ou a gasolina. Despois un Renault 11 de color gris, a gasóleo, etc. E así hasta sumar máis de 15 coches. Os traballos co taxi eran de dous tipos, os imprevistos e os fixos. Os imprevistos eran aqueles que me chamaban por teléfono ou viñan á miña casa a avisarme. Era xente dos povos que necesitaban vir a Xunqueira ou a calquera outro sitio. Os fixos eran, por exemplo, o transporte escolar ou o transporte dos cursillos da PPO. A estes cursiños acudía xente de todas as parroquias do concello. Eu encargábame de recollelos e leválos de volta co taxi. Os das mulleres eran de día, pero dos homes eran de noite, para combinar o traballo diario diles, e saían ás 12 da noite. De paso que facía estes viaxes, realicei varios cursiños da PPO, como costura, tricotar, cociñar, etc. Sempre quedei con ganas de aprender a bordar a máquina, facer bolillos e aprender informática. Recorrín toda España, fixen viaxes turísticos a Portugal, Suíza e Francia. Celebrei as bodas de prata e as de ouro. As bodas de ouro cun gran banquete por todo o alto, xa que veu toda a familia e amigos, cunha misa cantada polo coro de Xunqueira, no cal formamos parte meu home máis eu. A data da miña boda foi o día da Pilarica. Daquela era día santo e todos os anos o celebramos con toda a familia. Recordo que no ano 2000 o Concello de Xunqueira organizounos unha celebración a todos os matrimonios de Xunqueira, cunha misa cantada e unha invitación que foi no claustro. Pasámolo moi ben. Celebramos en familia e con amigos todas as bodas dos fillos, comunións e confirmacións, e xa celebramos a boda do neto máis vello. Chegou a hora da xubilación e deixei moitos traballos. Os netos regalaron un ordenador e con el entrou unha ilusión de informática. E doulle as gracias ao dinamizador Alfredo Carrodeguas por todas as cousas que aprendín. Tamén aprendín a bordar a máquina e facer bolillos, as 3 cousas pendentes que me quedaban por aprender. Estou orgullosa de aprendelas. A pesar de loitar con a enorme enfermedade que Deus me impuxo para aprender a sufrir moito e en silencio, doulle moitas gracias á miña familia que me rodea e me axuda a sair para diante nesta vida, desexando seguir vivindo e disfrutando da súa compañía. Tamén pido perdón a aquelas persoas a quen lles puden facer mal de palabra ou de obra, pois eu tamén perdoei. Moitos biquiños para todos en xeral.